Vou vos demostrar cal é o mellor cu de Louredo. Como dixo? Veñen para poñerse cegos mirándonos pros cus. Alcalde, temos un problema. Mira que cara de pervertido. Se hasta parece que se está tocando. Espiástela. Dito así parece cousa mala. Pensa mal e acertarás. Eu non sería capaz. Ui, serías. Podes saber que está pasando aquí? Os homes son uns porcos. Uns mangantes e uns pervertidos. Moi. Delmiro, onde está Delmiro? Ui. O de Lidia sí que ten un de agarrar. A verdade é que é un cu de exhibición. O mellor cu de Louredo, digo volo eu. Ti non andarás as voltas con Rodolfo. Ti non andarás outra vez que asunto de saias. Ten un cu que invita ao pecado. A ti vale che calquera cousa. Pero ti por que en metes? Un rapaz tan novo con toda a vida por diante. Iso é o que crees ti? Como? Comendo. Aquela dos tocamentos era verdade. Rasputín. Ti és un carallán. Silencio. A hecatombe. Au! Aí o tes. O mellor cu de Louredo. Xa vou. Boas, don Camilo. Boas. E logo vostede non ia deixar de fumar. O problema non é deixalo. O problema é que volvo. Onde está don Crisanto? Onde non veo a revisión? Xa está aí ese matochín. Que non mandaría sair de Tapeirán. Pero se me dixo que... Pero non veo. Sega a dieta. Home, non? Don Horacio e máis eu andamos detrás del. Peixe e verdura cocida día sí e día tamén. Algo tamén hai que variar. Pois veña, que está na cocina. Ande. Que este vai moide. Non está. Dígale que pase pola consulta. Que lle teño que revisar o colesterol e máis o azúcar. E logo, por que berra? Home, Delmiro! E ti por aquí? E eses cartéis do Che Guevara? Non pretenderás deixar un aquí? Menos mal que non está don Crisanto, porque senón... Se te ocorre deixar propaganda nesta casa de sateo como... Onde está? Onde se meteu ese Barrabás? Que? Peixe e verdura todos os días, non? Xa. Que vou facer con este home, eh? Pero que vou facer? Na vida hai momentos nos que perdemos o equilibrio. Instantes nos que a armonía estoupa polos aires. Trátase dunha sensación de constante incomodidade. A impresión de que algo dentro de ti non vai ben e precisa ser reparado con urxencia. Ai, Rodolfiño, como estés? Afortunada a muller que te leve. Non terei eu esa sorte. Ai, como pica. Elsa, pero non che dixen que tivese os ollos pechados. Ves que esta máscara facial é moi potente. A ver, bota a cabeza para atrás. Que? Mellor? Xa pode ser boa. Boa non, Elsa. Boísima. Non te van recoñecer nin as túas ovellas. Iso é imposible. Cada vez que me chego a ela xa me cheiran. Sí, mellor sí. Unha máis da familia. Entón que vai ser? O de sempre, non? Pois agarda aí un momentiño, que agora estou contigo.
Tes por aí unha pinta? Mira nesa caixa. Que? Con iso vas de facer dano. E que queres? Que pelo non me quedan. Que hai que comprar material. Per comprar de que, ó? Se ainda queda unha chea. Ti virulas. De aí que os gotamos, muller. Entón as máscaras que? Ovos, aceite e vinagre. Pois a oicho boísima. Xa está isto. Case. 3 minutiños, Elsa. E agora aquí? Que queres que faga os pilín con iogures e con azúcar? Pois se funciona. Está ben. Irei marcar. A sitios especializados, eh? Sí, a mí sí. De primeira. Bigudís, xa sabes, pros moldeados. Nin sei nin teño. Dame 2 do 3, 3 do 7 con 1 e 1 do 10. Bingo! Tes cinturas? Ai, rematei nas cando lle tinguín o pelo ao porco. E farandol? Non, pero as chafainas da cañiza estanche de oferta. Pois dame auga oxigenada. Biches? Diso sí que teño. Normal. Os días nos de adeus. Os días, don Crisanto. Sí, mellor que llos de adeus, don Crisanto. Porque se espera que Lidia lle dé algo, perde o tempo. Pase que agora mesmo atendo. Aquí tes. Pero Lidia desta non, muller. Dá de 20 volumes. O que queres? Que lles queima a cabeza as clientas? As clientas non, pero a mí non che importa tolearme, eh? É que non tes nada do que preciso. Teño, Puri, teño. Teño paciencia, pero xa me estás acabando. Ala, vai pola sombra, sí? Sinto que faz? É que como estabas atendendo a Puri. Correcto. Estaba, pero xa non estou. Que boa pinta ten esa empanada. Lidia, pomo ganar. Pero muller era un viño, non hai? E se che cae o xerro, que? Ponte quieto, Sindiño, ponte quieto, anda. Entón que carallo fago? Pois pixe a lobar e avisarme, pareceche pouco. E para dicir as cousas non fai falta falar mal, eh? Pois sen falar podo, a ver para que sirvo, entón. Para papar, lambón. Que nin as frangullas deixaches. Coidadiño, que eu non a toquei. Ai non, ai non. Ben te vin como a mirabas cando a saquei do forno. E que che dixen eu? Que era pros clientes, Indo. Barbeiro. Si non hai cristián que envíe. Así está mellor. Lémbrate de ir cambiar... Don Crisanto! Nesta vila non hai maneira de que deixen comer a un tranquilo. Se che presta... Parece un neno pequeno comendo agachadas. Non lle dá vergonza? Pois non, porque teño fame. Fame negra. De que empanada? De choucos. Viu? Negra tamén. Pero se é miña. Tamén o seu colesterol, o ácido úrico, o azúcar... Pero se don Crisanto está como un buxo, que sí? Veña, pase. Pase diante de min. Este me trego. O seu é increíble, increíble. E a empanada nin tocala, Que vai facer? Repartila na misa? Nin tocala. Pois seguro que enchemos a igrexa. Xa nin tocala. O que non entendo é que queres que confese. Pero se o acabo de coller cun anaco de empanada nas mans. Saltar a dieta non é pecado. Saltar a dieta non, pero a gula sí. Sí, creo que teña fame. Que Amelia tenme peixe cocido todos os días. Iso é porque o quere ben, don Crisanto. Pois que non me queira tanto e que me trate mellor. Ademais, non di a Biblia que coa multiplicación dos pans e dos peixes comeron ata saciarse? Ou é que o noso señor tamén pecou de gula? Don Crisanto, por favor, que estamos a piques de confesar. Porque me obrigas ti.
Que eu teño a miña conciencia limpa como unha patena. Ese ten o outro ataque de gota que... Mala sorte. Mala sorte para Amelia, que quen ten que cuidalo. E por si non lo sabe, vostede calquera cousa menos un bo enfermo. Para ti a perra gorda. Podo marchar? Ten que quedar e confesar. Confesar o qué? Que teño fame. Vale, moi ben, como vostede queira. Pero aquí non nos movemos ata que non confese. Iso que? A miña conciencia. A ti que che parece? Ni sequera almorcei. Está ben. Ave María Purísima. Sen pecado concebida. E vou ir directo ao gran, que teño que ir a almorzar. Como vostede queira, don Crisanto. Pois... Como sabes, teño fame. E a fame non me deixa pensar con claridade. E cando vexo comida, deixo-me levar polo demo. Mais? Pois que... non sei. Ás veces poida que sexa un pouco egoísta demais. Me esqueza de todos aqueles que se preocupan por min. Ah, entón algo había, non? A culpa da fame, home. Imos ir coa penitencia. Non vou andar coa dieta? Non, neste caso non. Entón, de penitencia, vostede vai facer unha semana de xasún como Deus manda. Non vou notar a diferenza. Hai outra cousa que teño que confesar. A empanada. Sí, diga. Pois que non a merquei. Como que non a mercou? Daríalle, entón? Non exactamente. Hoxe non é o teu día, compañeiro. Ai, sí, ainda hai que falar co pai da rapaza. Sindo, Lidia. Foille facer un recado ao don Crisanto. E se quere tomar algo, síntollo moito, pero vai ter que esperar por ela. E iso de onde saiu? Verás, é que antes, cando estiven aquí, tentou un modemo e collín e... Sendo que ainda non rematamos. Pero ti que faz, condenado? Non podes tocarlle iso. Ni non soñe, mire, cantaron máis 40 por culpa desta empanada. Así que agora... Pois non podes comela. Horacio na confesión púxome de penitencia que... Teño que lle dicir a Lidia que... Está boa. De pecado mortal. No punto. Os chocos danlle unha sustancia. Don Crisanto. E ti que queres agora? Porque eu cumprín. Fun devolver a empanada, pero a empanada xa non estaba. E por qué? Porque o larpeiro de Sindo non deixou nin o cheiro. E ti vasme dicir agora que a confesión non valeu porque non cumprín a penitencia. Pois intención tiña. Así que veña, non me andes amolando, entendido? Como queira. E xa está. Non hai penitencia alternativa. Podería dicir a misa. E logo ti que? Vas coller a tarde libre. Teño unha reunión para mirar as flores que van ir no altar no aniversario da parroquia. Anda aí, festa rachada. Se non pode, dígamo, e fago por amañalo. Ai, marcha tranquilo, anda. Pero que se xa unha misa tranquila, non me metan máis problemas. Non te preocupes, serei doce como o mel. Cando Deus botou a Adán e Eva do paraíso, cando os homes cometeron o pecado original, ese foi o día máis desgraciado da historia da humanidade. Este home que lle pasa? Non te gusta? Pois a min cando se ponga así encanta. Vos sabedes que é o pecado original? O orgullo, a soberbia. Ai, Jesús, Isto me vai dar algo. Podemos xulgar os nosos semellantes como se fósemos Deus, pero non! ata se pon encarnado. A que sí, é que ben lle senta esa cor. Como se fose a lanzada tu malo sol. Sones non somos máis ca unha morea de esterco que non merecemos ser chamados fillos de Deus. Usted topa se va. Como nunca, Santiago.
Xa. Que tal a partida con Miñato? Quíxome facer trampas, todo lo que estaba para pechar e cambiou. Pero escoitade ben o que vos digo. Só hai un pecado máis noxento que a soberbia, máis terrible que o orgullo. A gula. Como se nota que o tes a dieta? A gula transfórmanos en animais. Ese xeito de comer. Os que pecan de gula parecen monas que só se preocupan de encher o seu estómago. Non se decatan do sufrimento nin das miserias alleas. Cando algún menesteroso se lles achega estendendo a man pedindo axuda, son incapaces de compartir con eles nin tan sequera un anaco de empanada de chocos, non si sindo. E que fixen agora? Xúroche que non sei de que fala, Este debe un aire. Sindo. Que perda gula, valo negar. Pero eu sou... Ala, pecador, que non tes corazón. O único que tes é un enorme estómago espameado que desborda por ese corpo con apetito desaforado. Onde vas? Marcho, se quer desafogar comigo non, Onde vas, Langrán? Sei que non che gusta escoitar as verdades. Volve aquí e recoñece os teus pecados. E despois foi cando don Crisanto dixo dos estómagos esfameados. Ese non va. Iso que é mentira. Sindo, iso ten que ser cousa da idade, oh. Eso ten que ser cousa do mal bicho que é. Aí falaches, Miñato. Oiches, coidadiño co que dis do señor cura e Sonny Crockett, que ainda as vais levar? El pode decir o que lle pete e nos a calar a boca. Home, que a verdade é que Sindiño está ben mantido, pero daí a que peque de gula. A modo, sí. Que? E que me dicides do de don Crisanto? Foi pequena que lle botou a Sindo, Pobre Sindiño, deume tanta pena e unha gana de darlle unha aperta. Pois cando sexa así, contrólate. Sobre todo se está ali adiante. Sí, onte foi Sindo. Pero mañá podemos ser calquera. Eu non vou a misa para que me poñan pingando. Por iso non te preocupes, muller, que a ti xa te poñen pingando igual sen necesidade de ires á misa. O que está claro é que don Crisanto non está ben. Non, e don Horacio tampouco. Vino no camiño de Buña e tiña unha cara, o pobriño. Desde que lle regalou a moto ao tío xa non é o que era. O que don Horacio precisa sei no eu, pero non o vou dicir. E que é? Pois unha boa muller que lle quitase o gordo. E xa verías ti o ben que ia estar. Puri, un pouco de respeto que estás falando do noso párroco. Non dixen mentira ninguna. E ala, tapa os ollos e está quietiña que vou botar a laca. Ala vai. Pois era o último bote. Vas ter que quedar así. E ti xa podes guardar as ovellas, que hoxe non te podo atender. Pero levo aquí media mañá. Eu media vida. E non vou chorando por aí. A ver, Puri. Mira, esta é a perruquería de Ares. A dona é amiga miña. Chamas e pídeslle que che digan onde mercar o material. Moitas grazas, Moncha, pero non fai falta. Fai, que non tes nada. Ai, ala, toma. Moncha, foi lavar e marcar e ademais puxenche unha máscara facial. Son 10 euros. Pero tamén me puxeches a metade da laca. Así que a metade do precio. Ala, a buriño. Vamos. Horacio, cantas veces falamos do mesmo? Xa o sei, monseñor, pero eu non me fixen cura para ter que aturar de don Crisanto. Entón, para que te fixeches cura? Para ter unha vida sen complicacións. Se quere que lle diga a verdade, ás veces non teño claro porque entrei no seminario. Horacio, non digas barbaridades. Tens que ser paciente. Crisanto é unha das túas ovellas. Vais ben un carneiro. Como? Nada, non dixe nada, monseñor, nada. Como cristiáns, debemos axudar Os necesitados. E Crisanto necesítate. Sería máis doado se se deixase axudar. Que cada un colla a súa cruz e me siga. O problema é que a miña cruz estás empezando a facer pesada demais. Horacio. Desculpe, perdón, sinto moito, monseñor. Non quixen dicir iso. Estás canso. Iso Entendo. O que precisas é unhas vacacións. Por que non colles uns días libres? O aniversario da parroquia as portas, non? Completamente imposible. Eu conformábame con as vacacións de don Crisanto. Boa idea. Necesita descansar, recuperar o equilibrio. Manda
podes enviálo a Ourense. O cura de Meire foi ás augas termais e agora parece outro. Monseñor, que estamos falando de don Crisanto, o que debido respeto, vaime mandar a tomar as augas a min. Confía en min. Crisanto non se vai negar. Que? Nin nos soñes. Os gregos non temos vacacións. Iso é para os da vosa xeración, que non tedes aguante ningún. Que non, home, ninguén falou de vacacións. Pense máis ben nunha cura de saúde. E o que queres é librarte de min. Pero non che vai ser tan doado. Ademais, a saber onde me querías mandar. Pensara nun balneario. Eses sitios cheos de vellos, que só poden comer de réxime. Como a vostede? Non penso ir. Pode ir a Ourense. Ali tamén hai balnearios, Están as Burgas. Sei que as utilizaban xa os romanos, oío? Estás me chamando vello? Non diga parvadas. As Burgas vai todo o mundo. E as termas. Seguro que o meu baño fai que se sinta como novo. Di que esas aguas fan milagres. Xa pode ser milagreira, xa. Hai ben tempo que non che vou a Ourense. Entón que? Xa lle apetece un pouquiño máis a idea. E ti fichas algunha vez por esas termas? Diz que hai moi bons restaurantes por ali. É unha pena que estea de xaxón. Que... Certo, é unha pena. Pois Ourense entón, queda dito. Non tan rápido, que eu ainda non dixen que sí. Oye, señor, pero quen lle impide? E poderás levar a parroquia tiso. Seguro. E se non podo lle pedir axuda ao obispo, que foi quen tivo a idea de mandarlo de viaxe. Así que foi o obispo. Porque está preocupado por vostede. Para que vexa. E Amelia pode acompañalo. Quen é? Ni non soñe, E logo, por que non? Por que non? Eu só a cun home por aí de viaxe e facendo noite en hotéis. Amelia, por amor de Deus, quen se ia escandalizar? Mira, e se lle faz por aquí uns brazos, pois quedache moito mellor, Ala, proba ti. E lembrade que a liña do horizonte, canto máis recta, mellor. Manda nabo. Que fale esta pendanga chea de curvas do que unha liña recta. Dicías algo? Non, nada. Comentaba con Moncha a viaxe de don Crisanto. Xa. Onde vai? A Ourense. Ainda non o ten decidido, Contou unha Amelia. Vai ir ás Burgas a tomar as augas. Pero quedalle moi a desmán, non? A fonte das poltras quedáballe máis cerca. Elsiña, muller. A auga das Burgas é medicinal. Sí. Ademais, Ourense é... Ai, precioso, precioso. Hai tanto que ver. Por exemplo, a catedral, a Ponte Romana, o Santo Cristo, a Peregrina. Elsa, a Peregrina está en Pontevedra. Por que te o digas? Pois ao parecer foi idea de don Horacio e do señor bispo. Pola saúde de don Crisanto, claro. Xa, pola saúde de don Horacio. Eu non entendo nada. Alégrome moito por don Horacio, porque necesitaba descansar un pouquiño. Pero non é don Crisanto o que vai de viaxe. Pois por iso, Elsa, por iso. Últimamente don Horacio está que parece un alma en pena. Verdade, eu tamén o notei. Desde que... Desde que... Deixa estar, Elsiña, deixa estar. Non deixo estar nada. Eu tamén teño dereito a saber ou logo non. Desde que marchou Iria. E acabara. Pilláchelo xa ou póñolle subtítulos? Como Iria non está e don Horacio anda así moucho, don Crisanto ten que ir a Ourense, porque a fonte das poltras non lle vale. Ai. Maitiña, fai o favor e miralle aí a Elsa a liña do horizonte, que debe ter tan torta como sentido. Claro. Sí. Acaba de chegar. Non hai problema. Confía en mí. Hola, Sindo. Tía máis eu temos que falar. Non sei de que. Home, penso que che debo unha desculpa. Pois... vostede dirá. Pois verás, é que... Sindo, callos. Muller, é unha tapiña na máis. Pero ti non tes sentidiño ningún. Ceas callos e despois quentatura toda a noite. E non, que cando dormes non te esperta nin a banda de gaitas. Anda, volve soprar a pota, Veña, e ti non pensas máis que en comer, home. Só che falta dicirme que peco de gula. Teñamos paz, que eu estou aquí sen dicir nin cheo. Veña que che fago un filete con ensalada. 2.
E non me quentes que vas para a cama sen cear. Mira, Lidia, un día vais me acabar a paciencia. E vas saber con quen estás casada. Oh. E vostede que veu, a tomar algo ou a mirar o espectáculo? Quero callos. Vostede quere unha tila. O que quero saberei, non? Unha tila. Está ben. Unha ración de tortilla logo. Unha tila. Pero ti non sabes dicir outra cousa. Sei, unha menta. Non vayas pensar que vou cear auga fervida. Entendido? Boas noites. Don Crisanto! Que? Aquí a mola que o tomen a un porlarpeiro. Bueno. Isto é peor que o purgatorio. Que? Non collín nada. Por riba isto. Está ben, non te preocupes, vou a Ourense. Claro, muller, claro. Si é o mellor para él. Pois alégrome de que se decidira. Amelia, xa falamos despois, sí? Veña, adeus, adeus, adeus. Ai. Mamá, que che pasa? Estás ben? Non lle podo dar un bico a miña filla? O último que me deches foi na comunión. E iso porque era para a foto. Ai, canto rancor. Co que vos quero eu. Dime que tes que me estás preocupando de verdade. Don Crisanto e Amelia van ir de viaxe. Pois que vou ir con eles. E así poderei mercar todo o que preciso para a perruquería. Por que non vas á Coruña? Levasme ti? Eu non podo. Pois daquela cala a boca. Ai, teño que facer unha lista. E como ides ir? Non sei. E cando marchades? Tampouco sei. Pois chámame, para que cho conte, non? Non, é que vai ser unha sorpresa. Como que unha sorpresa? Aínda non saben que vou ir con eles. Mamá, ti estás fatal. Dígolles. Relaca, moi chalaca. Que non, Monchiña, que non. Esquécete de encarga ningunha, que non imos ter tempo. Pero se é pouca cousa, muller. Ademais, as tendas están no centro de Ourense. Por mí como se están pegadas ao Santo Cristo. Deixe pasar 2 horas despois de comer pola digestión. Elsa, as augas das burgas son para beber. Pois teña cuidado, non a tome moi fría, Pero, muller, se están a máis de 60 graus. Pois non se queime. Ti sempre tes máis que dicir. E ti que queres? Eu. Nada, alegrarme o día. Sempre está ben ver como escapan os inimigos. Ai, se calases un pouco. Ainda estou a tempo de arrepentirme. Don Crisanto, non lle faga caso. Vostede teña cuidado, don Horacio, que agora somos 1 contra 1. Ten razón. Agora que Don Crisanto marcha, xa non vai ter axuda para complicarme a vida. Don Crisanto, para que vexa que non lle gardo rancor. É un restaurante de Ourense que dan uns tapas que están... Prohibidas. Don Crisanto está facendo xaxún, oíches? Pero para unha vez que vai de vacacións, deixa que aproveite, muller. Iso nada. A saúde hai que coidala, Sindo. Pero por un día que coma a gusto. Un día, atrás dun día, ven outro día, outro día, outro día. E fan 3. E 300. Que ben nos sobes ti, meu rixonciño. Desta pasa, chesta. Que tes, ó? Sindo. Sindo, home. E teremos que ir indo, non? Dimos logo, ven. Non. Chego tarde. Ai, non, menos mal. Puri, tarde para que? Pois para ir de excursión a Ourense. Pois é unha mágoa purificación, porque non hai sitio no coche. Perda cuidado, don Crisanto, que xa lle pedín a Maite o seu e non hai problema ningún. Mira que ben. Xa teño que me fago recados. O que poidas, sen compromiso. Xa. E os cartos que? Pois xa faremos contas, muller. Seguro que che cae algo. Aquí van os enderezos. E non será cousa túa. Perdón?
Non, eu vou porque lle quero ben a Amelia. Non a vou deixar ir de viaxe soa por aí cun home. E sobre todo pasando a noite fora. A saber que dirían as laretas da vila. Sí. Que? Imos? Imos, aló. Veña. Temos que ir un cacho, Todos os días o mesmo. Sindo non toques isto, sindo non fagas aquilo. Está calado, Sindo, que ti isto non sabes. Mira onde polos pés. E ainda vas caer. E como te fagas dano vas levar. Por que non ides pro carallo, Tes que lle para los pés, Sindo. Carácter, decisión e firmeza, Sindo. Queres un pouquinho máis de viño? Para a firmeza é moi boa, Non, que non me senta co estómago baleiro, pero bebe de vos, bebe. Destas poucas abriches, Sindo. É menos que vai abrir. Quen vai pagar todo isto? Ou pensades que vai ser de clo-clo? Tranquilidade, miñas vacas. Eles non pagan nada que hoxe convido eu. A ti sentouche mal o viño. Estou falando en serio, Lidia. Ti e ti. Fora, que aquí vai arder Troia. Che! Vos os dous quietiños aí. Que Troia onde vai cardeu. Eu que vos dixen? A quen lle ides facer caso? Home, Sindo. Non notames a mal. Tira, miñazo, tira que... Grazas, moitas grazas, amigos. Estarás contenta, non? Sí. Canta soberbia tes, Lidia. Canto desprezo. Tienche que baixar os fumes. Sindo! Sindo! Onde vas coas chaves, Sindo? Abre a porta, Sindo! Sindo! Abre a porta inmediatamente, Sindo! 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 Pechada. No bar. Para que aprenda. Sí, señor. Chegou o día da túa liberación. Como te sentes? Ben, supoño. Canto tempo va a estar pechada? O que faga falta. Ata que me colla un pouquiño de respeto. Cona, estás descoñecido. Un par de horas. Ou de días. Home, tampouco hai que exagerar. O bar é un servicio público, tío, aí. Claro, sí. E cando Lidia me pecha no bar, non vexo que ninguén proteste. Vale, tranquilo, Sindo. Ti fai o que teñas que facer, pero sen violencia, estamos. Queredes un café? Pois alá vos. Porque polas cervexas ainda ides ter que esperar, Un momentiño. Sinto pechou a Lidia no bar para que non saia. Que intelecto, miñato, tes babraiado. Se Lidia non pode sair, nós tampouco podemos entrar. Exactamente. E se nós non podemos entrar, entón xa non hai partida de dominó, nin tapas, nin cañas despois do traballo. Champion, digo, tú te lo sapas. Hecho que hai. Saúde. Mi madriña, como medrou esta cidade? A que esperamos, Amelia? É que non sei onde estou. En Ourense, digo eu. De vostede unha cruz, iso sí que o sei eu ben. Que pasa, Amelia? Non sabes onde está o hotel? Creo que tiñamos que coller na rotunda e darle de abaixo para arriba. Ai, que ben estaba na casa. Veña, don Crisanto, mirille o lado positivo. Teño unhas ganas de ir ao baño que revento. Morro coa fame. E aquí Fittipaldi di que non sabe onde estamos. En Ourense. E sabe que lle digo? Que aquí o coche queda moi ben aparcado. Así que imos andando ás burgas. Que malo será que ninguén nos bote unha man. A xente aquí é moi amable, sabes? Xa, Amelia, pero andando. Entón as maletas quedan aquí. Pero non dixen xa que tiña que ir ao baño con urxencia. Os meus anos... Non, se aínda imos perder a reserva. Era o que me faltaba. Dormir ao relente no xardín do Posío. Pois por mí non hai ningún problema, Quen conduce? Eu case que non.
melurpia. Próxima que veña Santa Rita. Ou o señor bispo que o ture. E non só o bar, porque a tenda tamén está pechada. E sen tenda non hai comida, Delmiro. Alcalde, ten as amas de casa de Louredo alporizadas. Que medo. O problema é o bar. Xa, mira que esas todas xuntas montan unha revolución de moito carallo. Sí, e non son as únicas. Hai protestas da clase traballadora masculina. Eu non oí nada. Claro, porque se refire aos que traballan de verdade. Vaya, que tes Louredo a piques de reventar. E que queres que faga eu? Home, ti é o alcalde? Alcalde sí, pero non son conselleiro matrimonial. Ese é un problema entre Lidia e Sindo. Xa, pero non perdas nada por falar con eles, alcalde. Teñolle moito aprecio a miña integridade física. Mira que mil homes, que no diría. Entón que? Entón nada, xa se apañarán. Deixa, Josito, polo menos intentámoslo. Agora teremos que pedir axuda á nosa segunda opción. Segunda opción? Sí, un tal Don Horacio. Don Horacio, ese non move un dedo. Ai, non, é crego. Eses fan cursos para mártires. Non creo que lle dea medo meterse entre Sindo e Lidia. Onde vas? A Santiago, ligerito caminando. Vou poñer orden nesta vila. Redamos. Teña cuidado, home, que queima. Iso xa podías dicirmo antes. Xa yo dixen, pero non me fai caso, como a sempre. Amelia, vos ides quedar aquí aínda un anaquiño, non? Sí, aquí houve urxencias, na sección de queimados. Calarás, boca podre. Pois eu casi vou aproveitar e miro un par de tendas, sí? Tío teu, como a sempre. A ver, que como se fai? Hai que bebela, levar unhas fretas ou que? Agarde que vou mirar aquí. Aquí está, a ver. As Burgas, conxunto de Manancial e Soar, son o elemento máis representativo da cidade de Ourense, xunto coa Ponte Romana e o Santo Cristo. Moi ben, pero isto non é. A ver se nos aclaramos. Agarde, home, agarde. Aquí está. Son mananciais de augas termais a 67 graus. Oi, mi madriña. E non me extraña que lle queimasen, oiu. Augas mireno... Mire... Ui, que leria. Mineromedicinais. A cidade de Ourense, coñecida como a capital termal de Galicia, conta con distintos mananciais, fontes e pozas. Un relaxante baño nas augas das súas termas é un goce para os sentidos. Viu, don Crisanto? Perfecto para vos. Don Crisanto. Don Crisanto. Onde está don Crisanto? Uri, xa vou. Moitas grazas, A ver se non me perdo. Que piches a don Crisanto? Estaba aquí contigo. Pois desapareceu. Muller, iría mexar. Que non, que xa mexeu antes, muller. Xa, pero xa sabemos que a próstata de don Crisanto non... Mira, Puri, xa te deleria, imos buscalo, veña. Sindo, Sindiño. Hola, Amelia, dime. Non sei, filla. Non che podo axudar, Porque o meu home pechoume no bar. Nada, deulle unha routada. Pois non sei por que o fixo, porque eu non lle fixen nada que non lle fixera calquer outro día. Debe ser a crise dos 40 que te chegou agora. Amelia. Ai, Amelia. Amelia, estás aí?
Sí. Hola, Amelia, que tal a viaxe? Como que perdeu a don Crisanto? Sí, estaba con nós aquí nas Burgas. Señor, ese homem se metería... Amelia, unha cousa, xa comeron? Ainda non. Pero non creo que iso sexa o máis importante agora, non, don Horacio? Non, muller, non o digo por iso. Busque no restaurante. Non se poña nerviosa, seguro que se meteu en algún. Sí, claro, como nesta cidade só hai 3. Amelia, como foi aquilo que dixo outro día dun restaurante que está preto das termas, como dixo que era... Non se lembra? Ai, é verdade. Sí, vou mirar ali. De acordo, Amelia, en canto saiba algo... Sí, non se preocupe, don Horacio, que será o primeiro que chame, Ala, ata loguiño, adeus. Nada, nin rastro. Xa sei onde pode estar. Imos ás termas. Temos que coller un taxi, veña. Non será por ali? Pero, Puri, ti a que andas, muller? Que de paso que buscamos a don Crisanto, mirabas as tendas. Están preto das termas. Pois claro, muller. Todos os camiños conducen a Roma, non? Pois veña, imos. Pero, Puri. Veña, imos. Señor, non vou poder ter nin un minuto de paz. Unha tragedia, don Horacio. Ten que vir con nós. Home, tanto como unha tragedia tampouco. Vai camiño de selo. Xa estaba a cousa mal e vai o alcalde botarlle máis leña ao lume. Se vostede non apura, prende o Louredo inteiro. Home, a cousa tampouco ha de ser tan grave, Seguro que enseguida aparece. Quen? Pois, don Crisanto, non? Quen vai ser? Don Crisanto, deixa don Crisanto tranquilo que está en Ourense para unha vez que xa o pobre daqui. Un momento, entón, pero de que estades falando? Ai, pero don Horacio, vostede escoitou algo do que lle dixemos? Crego, meitiña, só atende en confesión. Ou me explicades con calma o que pasa ou liscades inmediatamente daqui. Non, tranquilo, por favor. Pois que Sindo pechou a Lidia no bar. Con chave. 2 voltas polo menos. Edelmiro foi falar con Sindo a ver se a deixaba sair e así de paso, pois, a xente podía facer uso da tenda do bar. Interesado solamente no beneficio da vila, non para ir botar a partida, por favor. Nunca pensaría tal cousa. Pero Edelmiro, en vez de amañar as cousas, pois alporizou máis a Sindo. É que o alcalde coas minorías moita man, o que se di moita man nunca ten. Mire, Rodolfo. Pero queredes concretar, por amor de Deus. Concretando, que Sindo desapareceu e non sabemos onde andará. Se vostede non ven, temos un plan B. Tirar a porta abaixo. Sutil, miñato, un plan moi sutil. Quen anda aí? Somos Miñato e Horacio. Que facedes, Sindo? Pois non sabemos onde está. Vostede está ben? Mais ou menos. Pero atópase ben, Lidia. Que non poñen nada na tele. ¡Merda! Disculpe, don Horacio, pero case levo o dedo. E ti que faz? Estou forzando a pechadora. Pois como me raie la porta, pinta la inteira, Pois daquela non toco nada, O mellor será agardar a Sindo. Non lle importa, Lidia. Antes ou despois terá que aparecer. Que remedio. O único que me amola é que vou perder a misa. A misa? Eu que pensaba que os curas nunca perdían a cabeza. Santiago, déxate de ler e así axúdame. Mal día hoxe. A ver, ti por que chegas tan tarde? Porque saín tarde do curso da Cruz Vermella. Mira, está moi ben que asistas a ese curso, pero a túa obriga é estar aquí a túa hora. Veña, e apura, que xa están agardando por nós. Agua que isto non fora, tamén tomo as augas. Perdón? Pola Igrexa, polos seus ministros, os sacerdotes, para que atopen na luz do Evanxeo unha guía no seu traballo, roguemos ao Señor. Lidia, non está de corpo presente, pero algo é algo, non? Iso sí sería unha negocio, eucaristías a domicilio. Para rematar a nosa oración dos fieis de hoxe, imos pedir por don Crisanto.
para que estes días de descanso lle sirvan para decatarse do importante que é cuidar a saúde, roguemos ao Señor. Aleluya. Quinchenta. Señor, escoita as nosas peticións. Atopa nelas a voz da túa vontade e a esperanza de que atopen en ti acollida. Ben, imos seguir coa celebración. Non, mellor imos facer outra petición. Tanto subir, tanto baixar. Imos acabar con maniotas. Por todos os homes e mulleres que participan do sacramento do matrimonio, para que atopen sempre forzas para perdoarse, amor para compartir e respeto para que ningún dos dous faga cousas das que logo se poidan arrepentir, roguemos ao Señor. E o restaurante por onde queda? Grazas. Mire, padre, eu agradezolle moito que se preocupe. É o detalle da petición moi bonito, pero non me vai convencer. Escoite, mira, eu sei que Lidia é unha muller de carácter un pouco difícil. Si é un xeito delicado de dicir que é duro como un croio, é revirada cando quere, que ven sendo sempre, claro. Moi ben, pero que conseguiu vostede pechando a nova? Liberdade! Igual lle parece pouco. Que séntese mellor. Realmente quere que lle conteste? Non, mellor non. Pero non pensará deixar aí toda a vida, non? Non, home, non, toda a vida non. Pero para un par de días está en suministros. Pero por que non trata de falar un pouquiño con ela, cun pouco de calma? Porque a que fala sempre é ela. E cada vez que volvo a abrir a boca, Sindiño, ti que saberás, tacado o Sindiño, sí. Non cree que poida cambiar. Non cree que mereza outra oportunidade. Eu que merezo unha medalla olímpica. Ou non teño dereito a que me trate un pouco mellor. Pase diante de min que non respondo, Non, estaban recomendando o circuito termal. Mire, don Crisanto, fixe unha morea de kilómetros para leválo a tomar as augas e desapareceu. Tiven que acompañar a Puri por medio Ourense na procura de non sei cantas cousas para mercar. Non comín, e estes zapatos estánme matando. Así que se vostede pensa que o vou deixar volver entrar aí, é que definitivamente perdeu o pouco sentidiño que lle quedaba, Bo. Don Horacio, que? Nada, non quiso escoitarme. Xa vos lo dicía eu. Onde non triunfou a diplomacia laica, non ia facer a intolerancia religiosa. Todas son malas noticias. Todas non, don Crisanto xa apareceu. O dito, todo malas noticias. A min dame pena o pobre Desino porque, claro, el leva toda a vida aturando. E agora, cando se solta, vai todo xunto. Pois entón, haberá que pasar o plan B. Pero, miñato... Que? Eu con isto abro que faga falta. Vale, moi ben. Pois veña, imos. Vou consentir que unha veciña desta vila sexa víctima dun encerro totalmente injustificable. Colles ferramentas. Deixa estar que se escaralla a pechadura teño que pagar eu. Esta vez se hai que pagar algo, paga o Concello. Ah, pois daquela veña. Nunca pensei ver tan preocupado del Miro por alguén que non sexa el mesmo. Partido na TDT. Liga Inglesa, Premier League. Xoga o Liverpool. Acabáramos. Que hai? Lidia, és unha muller libre. E Sindo? Pois aínda non veo, pero seguro que non vai tardar. Como que? Levas un día pechada. Vimos te liberar e o único que dice. E que queres? Pois que poñas unhas cervexas, un pouco de xamón e prende a tele, que vai empezar o fútbol. Xala ide pasando, que xa vou. Ai, don Horacio, mire para ela. Aquí hai algo que non funciona. Sí, esa porta debe un abrir Sindo, nos non.
Pois iso ten fácil amaño. Miñato, volve a pechala, anda, deixa como está. Vai empezar o fútbol e van a acabar co xamón todo. Esquezao. Miñato, miñatiño. Anda, sé un bo rapaz e falle casa a don Horacio, sí? Se me pides ti, maiciña, o que faga falta. Hola. E os demais? Marcharon. Onde? Non sei, o bar non, supoño, ainda tes pechado, non? Teño, sí. Vou ver se os atopo. Agarda. Senta, sin viño. Mira, Elsa, non che estou de moi bo humor, sabes? Tranquilo, só quero falar contigo, que non te vou comer, home. Sería a primeira vez. Sabes, teño unha ovella que se chama Inmaculada. Ah, pola Virxe. Tamén. Pero sobre todo porque é branquiña, branquiña, como un anxo deses que pintan nas igrexas. Ai, que bonita. Si a vises, ando todo o día detrás dela, para que non se manque, para que non manche esa lá tan bonita que ten. Mira, Elsa, a min é que as ovellas non che me chistan nadiña, sabes? Pero agora, cada vez que me achego a ela, escapa correndo. E logo? Eu creo que de estar tan pendente dela, aborréceme. Pásame o mesmo que Lidia contigo. E para dicires iso non podías ir directamente ao asunto, muller, e aforraba a ovellada toda. Paso o día pendente de ti. Que non te canses, que te coides, que esteas ao quentiño. E sabes por qué? Porque ti é a cousa que máis quere neste mundo. Pois ben que o disimula. Iso non che podo negar, cando se pon algo montoxo. E cando non se pon, salle de seu. Vai abrir a porta, Xinto. E eu que gaño con iso? Gañala a ela, pareceche pouco. Faino por min, anda, que eu tamén te quero ben. Lidia, eu quería che Cala dicir... un pouco, anda. Xa estamos. Agarda, Sindo, agarda un momentiño. Imos facer un trato, sí. Deixasme falar e, cando remate, escoitarei o que teñas que dicir sen chiar, paréceche? Cando me pechaches aquí, agarrei un cabreo dos gordos. Non entendía que bicho che picara e... Pero claro, foi pasando o día e fui pensando en ti, en min, no que me dixeches e... Tiñas razón, Sindo. Tiño merecido. En todos os anos que levamos xuntos nunca tiveches unha mala palabra para min, nunca. Eu non sei o que me pasa. Son un toxo contigo cando o único que podo pensar é no moito que te quero. E xa está. Era iso o que che quería dicir. Agora xa podes dicirte o que queres. Xa calo. Cala dunha vez. Todos probar que os xe convida a casa. Sí, señor. Aí falache. Pero que marchen cedo, que hoxe ti máis eu imos de facer unha visita ao palleiro. Oi, quere. Todo cambia para que todo siga igual. Así é esta vila. Un extraño lugar no que de xeito inexplicable a xente pasa o día amolándose os uns aos outros para rematar todos como amigos brindando no bar. Ás veces teño a impresión de que o único que cambia nesta vila son eu. Esta non xa perdó. Mira que levar Mourense a comer peixe cru. É lo que quería, fartarse a lacón. Está a dieta. E a pescada tiña moi boa pinta. Xa, pero así, sen breve ningún. Sin tan sequera unha miserable pinga da fe. Ui, a que vai coller vacacións son eu, Sabe? As Canarias, ou mellor, o Caribe. Mellor Ourense, muller. Pois non lle digo que non, Para fartarme a comer polvo na zona dos viños. Pois vaite.
Que che pide? Ui, non me faga falar, don Crisanto, non me faga falar, E onde vai? Vou tomar o aire. Pois volva aquí, que está a piques de chegar Camilo. Ten que pasar a revisión. E ti que? Non tes outra cousa mellor que facer que estar aquí como un espantallo? Pois agora mesmo non. E todo iso? Trouxomo Puri das mellores tendas de Ourense. Mira que tacto. Toca. Pura seda. Xa, pero eu prefiro o natural, Monchiña. Es un porco. Pode, pero sai o máis barato. Mira que feo, Que saberás ti? Sei o que pago. Canto che custou? Cona, 250 euros. Increíble, verdade? Estaba de oferta. Teño che cara de capitalista. Carallo. Vai, xa o estás devolvendo todo. Eu isto non o pago nin con todo o orzamento do Concello deste ano. Desta casa non se move un calcetín se non queres dormir co can o resto do ano. Que non temos cartos, Monchiña. Pois tes que engadirlle 100 euros máis para Puri. Polas molestias. Moi ben. Ela leva 100 euros e eu teño que dormir co can. Que faz? Terapia. Urbano, son o teu alcalde. Quero que vayas a casa de Puri que lle poñas unha multa por tráfico de mercadorías e contabilidade fraudulenta. Impórtame un carallo que non sexas de Facenda. Fai o que che mando. Ademais, Facenda somos todos, mona! Mellor? Mais ou menos. Que? Tan terrible é? Porque xa é a segunda vez que mo faz. Que? Como está? Quero facerlle outra prova. Que doi, animal, pero non hai outra forma de facelo. Por ciencia infusa, pero ese día non fun á clase. Seguro que empeorou. Anda comendo as agachadas, é claro. O mellor se lle cambia a medicación e cunha dieta un pouco máis dura. A ver, que? Fala dunha vez. Parece mentira, pero está moi ben. Como un de 20. Póllelle como un de 50. Na miña vida vi unha recuperación igual. Ou foi o descanso ou agua das Burgas. Pero se non as cheirou. Pois a tensión está en 13,8 e a glucemia por baixo de 100. Entón a dieta pode ir esquecendo de momento. Ainda que non lle vería nada mal seguir cuidándose. Igualiño ca un neno. Talmente. Así que vos os dous fostes mozos. Mira que deixaron a muller así para meterse a cura. A rapaz é guapa, Silva, non encirres. Son eles. O cura este coas mulleres é vicio. A ti que che pica? Fillo de porco marrán seguro. Ai, pensa a porcona que todos son como ela. E ti sabes a que veo ese rapaz? Que va? Este demo sempre fai igual. Ai, Concha! Que? Cháise pa aí! A mí non me empurras. Van a acabar todos na cadea. E dalle que revira. O de convidado estarme don Crisanto. Pois logo don Horacio puidolle facer sitio na súa cama polos vellos tempos. Non hai delito ningún mentres non se demostre o contrario. Meteulle la dobrada aos corvos, como a un señor. Pero este home que di? Que foi iso? Amelia está asegurada. ¡Ja! ¡Que me dera! Do inferno xa non hai quen te salve, pero os pecados quito xo seu a ti a boinazos. Non vaya aí cos os chapas xa. Xa está ben, Podes saber cal é o problema? Se averiguas algo máis, ven non lo contar. Quero unha nota de prensa informando da denuncia contra os curas. Maite, non choro, mira, Maite. Os seres que habitan esta vila están mal da cabeza. Así vos que hai medes no inferno! Bandidos, malnacidos,